Podo confirmar e confirmo que os atrasos de 2025 polos que todas e todos preguntades nas redes sociais cobrarémolos nunha nómina aparte a mediados do mes de xaneiro. De feito, xa están confeccionadas as nóminas, tanto de persoal docente como non docente, e o único que falta por concretar é o día exacto do ingreso. E isto, que pode parecer unha boa noticia, pois non vole tanto. Rematou o ano 2025 e fixo cunha suba do IPC interanual do 2,9%. Este indicador é o que se usa para actualizar prezos, taxas e algúns salarios. Por desgraza, non é o caso dos salarios docentes, que vemos que desde o ano 2022 os sindicatos estatais, UGT, Comisións e CESIF pactan subas salariais desvinculadas do IPC, e isto fai que os nosos salarios se deprecien ano tras ano. Para que se entenda mellor, o que imos cobrar a mediados de xaneiro son os atrasos correspondentes á suba de 2025, sí, xo sei, tarde mal e arrastro. Pero é que, ademais, a suba vai ser do 2,5%. Polo tanto, se os prezos subiron o 2,9%, pois perdemos cartos. E con respecto á suba prevista para 2026, inicialmente esta vai ser do 1,5%. E como moito pode chegar ao 2%, cando todos os indicadores auguran que a suba do IPC do ano 2026 vai ser superior ao 2%. Polo tanto, de novo, seguimos perdendo cartos. Que sí, que está moi ben que nos suban o salario, pero que non está tan ben é que haxa quen pretenda que lle biquemos os pés cando o que están asinando é a perda de poder adquisitivo dos docentes, e cando tampouco son capaces de responder á pregunta de cal é o interese que hai detrás de asinar unha estafa salarial que ata un neno de 8 anos foi capaz de ver. Pero papá, entonces, ¿por qué me subiste el sueldo y después se me bajaron las bolsas? ¿Cómo es posible?